que non se debe xogar con estas cousas, pero eu penso que podemos facer. Esto es una ouija. Vamos a hablar con los espíritus. Pero creo que más allá. Pero a ver os hai. Hai xente que di que os espíritus non existen, pero hoxe necesitamos ver neles. Collidemos das mans e pechade os ollos un minuto. Invocamos o espírito de Daniel Alfonso Rodríguez Castelao. Invocámoste, Pai da Patria, luz de Galicia, ven con nos a nosa terra. Agora, que iso non sei, imos poñer o dedo sobre o vaso. Irmán Castelao, se estás aí, maniféstate. Se arrastra. Se mueve. Saúde. Saúde terra. Saúde terra, irmán Daniel. Hoxe vimos aquí na procura de coñecemento. Queredes preguntarlle algo a Castelao? Veña, non debemos facer esperar a Castelao. Sempre foi unha persoa moi ocupada. Está por ahí Rosalía de Castro. F O I D A R U L P A S E O. Rosalía foi dar un paseo. Aí escribes libros. Sí. Como se titula el último que escribiste? C O U S A S D A M O R T E. Cousas da morte. Irmán Castelao, queres preguntarnos si algo? Fa A L A D E S G A L E G O. Pregunta se falades galego.